A nosa entidade Fundación Hospitalarias Betanzos e a nosa misión céntrase na atención integral das persoas con discapacidade intelectual, dende unha perspectiva multidisciplinar e persoalizada na que abordamos as súas preferencias, capacidades e necesidades. A evolución da nosa entidade dende a súa fundación en 1923 foi adaptarse ás necesidades cambiantes das persoas atendidas, pasando de ser dende un refuxo, unha escola, ata chegar ao centro especializado actual. A finalidade do proxecto de investigación é deseñar un algoritmo que sea predictor das caídas nas persoas con discapacidade intelectual e que, para poder logralo, teña en conta os principais factores de risco que fan as persoas con discapacidade intelectual máis vulnerables frente ás caídas. E aplicando, poderemos avaliar cales das persoas teñen máis ou menos risco a caer e así pôr en marcha as medidas terapéuticas ou preventivas para adiantarnos a posibles caídas futuras. Os valores que definen o noso traballo no día a día son os valores hospitalarios, no que a persoa usuaria encóntrase sempre no centro da nosa atención. Un deles é a calidade profesional, e un dos seus piares é a investigación, porque creemos firmemente no seu poder para sempre aportar os mellores tratamentos e prácticas asistenciais basados na evidencia científica.